Quería presentarvos este libro, Duque Ernesto, que é un libro que traducín dende o alemán medio e que está publicado na editorial Rinoceronte, na colección Vétera, que, como se cadra xa sabedes, é unha colección na que se publican textos anteriores ao século XIX. En concreto, esta novela, o Duque Ernesto, é un libro de finais do século XII, e nel se nos contan as aventuras dun cabaleiro, que é este Duque Ernesto, non? Que lle dá título ao libro. Primeiro a súa vida no Imperio Romano Xermánico, o enfrontamento que ten co emperador, e logo as súas aventuras no Oriente, acompañado dun grupo de cabaleiros, non? Unhas aventuras en países fantásticos, onde atopan seres que son medio humanos, medio animais. E, bueno, un libro moi entretido, moi divertido, penso que é un bo xeito de achegarse a unha literatura que é bastante descoñecida hoxe en día, como a literatura medieval, sobre todo a literatura medieval en lingua alemá. Así que, bueno, recoméndovos que o leades, e para que vos fagades un pouco unha idea de como é esta novela, vos ler un fragmento que está situado máis ou menos no medio do libro, no inicio das aventuras no Oriente do Duque Ernesto. E, bueno, comezo. Os heroes decatáronse de que o conforto estaba preto. Viron achegarse un país moi fermoso. Chamábase Gripia. Alegráronse moito disto. Caraló se dirixiron e navegaron até un porto. Ali deitaron a áncora, atoparon bo fondo. O instante albiscaron unha magnífica cidade. Estaba toda rodeada dunha rexa muralla. Era de gran valor, tiña pedras de mármore, todas elas marelas, verdes e azules, negras, vermellas e brancas, e non podían ser máis fermosas. Con elas estaba decorada cuidadosamente o xeito dun taboleiro de xadrez. En moitos lugares atopábase adobiada con moitas clases de imaxes, familiares e extrañas, que un podía recoñecer e ser quen de nomear, luminosamente resplandecentes como a un cristal. Ao seu redor estaba escavado un foxo polo que corría un río que cercaba por completo a cidade. Tamén as ameas estaban, tanto fora como adentro, decoradas con mestría, adornadas con ouro e pedras preciosas, grandes e pequenas, todo traballado con mestría. A cidade non tiña nada que temer, non tiña medo de exército ningún. Barbacás, torres, parapetos, proxectados e esculpidos con mestría, como sabemos polos libros nos que está descrito. Bendito aquel que tamén non lo redactou para noso entender. Xentes extrañas habitaban esta cidade, cuxo resplandor resplandecía até lonxe. Bueno, aquí o deixo. E nada, se queredes saber máis das aventuras do Duque Ernesto, teredes que facervos co libro logo. Nada, chao.